A Deputación de Pontevedra crea o primeiro circuito profesional de artes escénicas na provincia. Creamos un catálogo de espectáculos profesionais de artes escénicas coa información precisa para seleccionar, contactar e programar en calquera momento espectáculos de teatro e danza nos vosos concellos. 100 entidades, compañías e artistas da comunidade galega inscribiron espectáculos nunha variedade de formatos e para distintos públicos. 300 espectáculos inscritos, 140 compañías e artistas. Nesta primeira edición do circuito Máis Escénicas haberá un total de 49 concellos participantes, 105 funcións programadas, uns 80 espectáculos en galego, máis de 50 compañías, máis de 70 espazos culturais, cunha programación en vivo durante 6 meses, de outubro a marzo. Damos voz e espazo ao sector profesional das artes escénicas en Galicia. Escoitamos, escoitaremos as súas achegas e as dos concellos. Máis Danza. Introducimos a categoría con entidade propia, co obxectivo de fomentar a súa programación. Máis Teatro. Promovemos a programación de teatro nas súas diversas modalidades, espazos e públicos. Teatro, circo, clown, narración, maxia. Máis Investimento. Aumentamos o orzamento nun 40%, o que permite e promove un maior investimento en artes escénicas por parte dos concellos. Centramos a luz do foco nos vosos espazos culturais. Máis Teatro e Máis Danza na provincia de Pontevedra.